Boas tardes. A situación da peste porcina africana empeora e afecta directamente á economía do sector. A Xunta tomará medidas e proporá aos cazadores cubrir o límite de capturas nas zonas con maior número de granxas. Tomarase a decisión nunha reunión extraordinaria o martes na que se porán en riba da mesa outras medidas, como por exemplo a bonificación pros tecores que superen as súas taxas. Propostas co obxectivo de controlar esta especie ante o avance da enfermidade. Dende a Consellería do Medio Rural fan un chamamento á tranquilidade. Recoñecen que hai que extremar as precaucións, sobre todo na fauna salvaxe no control dos xabarís, pero insisten en que nas granxas os controis xa son máximos. Pois que non afecta para nada aos humanos, total tranquilidade, e as granxas de porcino en Galicia teñen unhas medidas de bioseguridade xa solo para acceder a elas, pois que fan moi difícil que se transmita ás granxas. Investigan como suposto caso de violencia machista a morte dunha muller de 30 anos na localidade sevillana de El Viso de Alcor. Os axentes atoparon a morta con varios cortes despois de que se declarara un incendio na súa vivenda. A Garda Civil detivo a súa parella. E ollo o susto que levaron nos Salnés. Un conductor octoxenario circulou varios kilómetros en sentido contrario en Vilanova de Arousa. O home foi interceptado pola policía na rotonda de Vilariño, en Cambados. Non parecía ser consciente do perigo e mostraba signos de estar desorientado. Deu negativo nas probas de alcohol e drogas. A persoa conducía polo medio dos carriles e foi necesario un toquiño co vehículo policial para que se detuvese, o que acabou colisionando contra o quitamedos. Chega o Nadal e non hai quen se resista aos doces de convento. Pastas, galletas e doces navideños. Pón de yema é un pan celestial con cabello de ángel. Yo de dulce, todo azúcar. Os amantes dos doces artesáns visitan Expo Convento, unha feira que reúne máis de 200 variedades de doces elaborados artesanalmente polas monxas e os monxes de medio cento de mosteiros de toda España. A cita, que leva xa 15 anos, é todo un éxito. A celebración do Día da Constitución deixa ecos diversos no ámbito político. O futuro da legislatura, a situación económica e institucional e o caso do socialista Paco Salazar estiveron no debate entre políticos e xornalistas. Sobre este último, o Partido Popular incide hoxe en que Pedro Sánchez podería estar realizando un encubrimento. Por primeira vez en moitos anos ninguén falou da necesidade de reformar ou retocar a Constitución. A imposibilidade dun mínimo consenso deixou a marxe o tema. Trascendeu que tanto Pedro Sánchez como María Jesús Montero nos corros con xornalistas recoñeceron erros no caso Salazar. Sánchez tamén reivindicou a situación económica como motor da legislatura na liña do que deixou en público. No deja de ser paradójico también que hablen de que España se hunde y en cambio sus presidentes autonómicos celebren los buenos datos de empleo en cada uno de sus territorios. Mentres o líder do Partido Popular nos faladoiros con xornalistas criticou a Vox e dixo que xoga a cousas perigosas como manterse á marxe da celebración constitucional. Núñez Feijóo tamén se referiu ao caso Salazar e incidiu en que Sánchez tentou tapalo. Unha posición que reiteraba hoxe Esther Muñoz. Pedro Sánchez no solo no ha asumido ninguna responsabilidad, sino que ha impuesto el silencio en el Partido Socialista, lo cual nos lleva a pensar en si podría estar habiendo un encubrimiento. No ha permitido a sus ministros dar explicaciones, él no ha dado explicaciones. Outro dos temas que estivo no foco é a singradura do Executivo no primeiro semestre do ano vindeiro, con ministras como candidatas autonómicas. Iso obrigaría a sucesivas alteracións na composición do Consello de Ministros. A previsión é que se celebren eleccións anticipadas en Aragón con Pilar Alegría en Liza, en Castela e León e en Andalucía con María Jesús Montero como candidata socialista. Sánchez sinalaba esta fin de semana que iso non implicará remodelacións profundas no seu gabinete ministerial, senón cambios puntuais. A tensión aumenta en Venezuela cada día que pasa, cun réxime á defensiva fronte ás ameazas de intervención do goberno norteamericano. Mentres, os opositores ao chavismo mobilízanse en todo o mundo para apoiar a súa dirixente, María Corina Machado, quen afirmou dende a clandestinidade que o próximo mércores estará en Oslo para recibir o Premio Nobel da Paz. ¡Libertad! ¡Libertad! ¡Libertad!
Son imaxes das protestas que os opositores venezolanos en cidades como Buenos Aires, Bogotá ou Madrid fixeron para apoiar a súa líder María Corina Machado, que a semana que ven ten previsto recoller o Premio Nobel da Paz. Os opositores denunciaron tamén a recente morte no cárcere do exgobernador e dirixente antichavista Alfredo Díaz. Vamos a honrar a todas las víctimas, a todos los que han sacrificado su existencia como Alfredito Díaz, que hoy representa a todo ese martirologio. Mentres, no interior de Venezuela aumenta a tensión polas ameazas de intervención aérea ou terrestre realizadas polo presidente norteamericano Donald Trump e cualificadas de ilegais polo presidente Nicolás Maduro. Porque Venezuela no ha sido, no es ni será nunca una amenaza a los Estados Unidos de Norteamérica. Al contrario, Venezuela no es amenaza, Venezuela es garantía de seguridad. Desde a clandestinidade na que vive en Venezuela, a principal dirixente opositor ao chavismo, María Corina Machado, aseguroulles aos organizadores dos premios Nobel que o próximo mércores, día 10, estará en Oslo, a capital norueguesa, para recoller o seu Premio Nobel da Paz. Tamén no exterior, un incendio arrasa un club nocturno na India e deixa polo menos 25 mortos, entre os que habería turistas, pero descoñécese se entre eles hai estranxeiros. Máis dun cento de persoas bailaban no primeiro andar do local cando as lapas estendéronse con rapidez. 3 das vítimas faleceron por queimaduras e o resto por asfixia. Xa se abriu unha investigación xudicial polo suceso na turística zona de Goa. Os servizos de emerxencias trasladaron outras 50 persoas a hospitais. O recinto de aire polinesio funcionaba como restaurante gran parte da xornada, a prezos elevados para a India. As primeiras investigacións indican que a explosión dun cilindro de gas estaría detrás da orixe da traxedia. A peste porcina africana é a última crise sanitaria que afecta o sector gandeiro e que está a repercutir na rendibilidade das explotacións tamén as galegas. Sí, consecuencias económicas que trouxeron tamén a dermatose ou a gripe aviar. Dende a Consellería do Medio Rural piden tranquilidade a todos os actores do sector para non crear alarmas innecesarias. Hai preocupación nas case 2.600 granxas de porcos en Galicia debido ao rebrote da peste porcina en Barcelona. Baixou o prezo na lonxa de Lleida e canceláronse algunhas exportacións. Dende Medio Rural din que aínda cedo para avaliar o impacto económico e piden que se delimite a incidencia xeográfica da peste para que non penalice a áreas moi afastadas do foco. Ese foco de peste porcina que apareceu en Barcelona, pois está a 1000 kilómetros de Galicia, non ten sentido pois que o porcino de Galicia teña limitacións cando Francia está a moita menos distancia, non? Entón, esa regionalización nun país como a España é moi importante. A peste porcina ven sumarse a outras crises sanitarias que nos últimos meses afectan os gandeiros, como a lingua azul, a dermatose nodular ou a gripe aviaria. A conselleira demanda tranquilidade e calma a produtores e consumidores. Pois que non afecta para nada aos humanos, total tranquilidade, e as granxas de porcino en Galicia teñen unhas medidas de bioseguridade xa solo para acceder a elas, pois que fan moi difícil que se transmita ás granxas. Por iso digo que é imprescindible non crear alarmas nin alertas innecesarias. O sector produtor de carne factura máis de 1.500 millóns de euros na nosa comunidade. Supón o principal creador de emprego e xerador de riqueza en 70 concellos do rural galego. Pois este martes haberá unha xuntanza de traballo en Santiago para abordar a peste porcina. O obxectivo, concretar as medidas que se van tomar para impedir a chegada desta enfermidade tan contagiosa á nosa comunidade. Bueno, en el caso de que se encuentre un animal muerto o con signos sospechosos de que pueda estar enfermo, lo que hay que hacer es con toda precaución no acercarse a él y avisar a la autoridad sanitaria competente de la Xunta de Galicia. En todo caso, al Seprona, sino o a cualquier agente medioambiental o directamente a Sanidad. Porque bueno, no debemos de empezar a manejar y a manipular ese animal ante el riesgo de poder diseminar una enfermedad de forma involuntaria. Esta mañá Fidalgo entregaba na Fonsagrado o material necesario para a recollida de mostras dos animais que os cazadores matan nas batidas para que poidan ser analizadas. Polo de agora, aínda non analiza o virus da peste porcina nos xabarís mortos.
A Xunta anima aos cazadores das zonas nas que haxa granxas porcinas a que cubran o límite de xabarís a capturar, pero segundo o presidente da Federación Galega de Caza, nas zonas de Tecores estáse cazando ao máximo, onde ve o perigo para a transmisión do virus e nas áreas periurbanas. En todas las zonas de Tecores, en todas las zonas acotadas, el control de los jabalíes se está haciendo mediante la caza. Pero claro, en esas zonas urbanas y periurbanas están libres de caza, con lo cual los jabalíes entran en un contacto muy directo con los humanos, incluso se alimentan en los contenedores de basura, y esa población, que no es muy grande, pero esa población que hay urbana y periurbana es la que realmente es muy peligrosa para cualquier transmisión de cualquier enfermedad. A chegada desta peste a Galicia suporía un desastre medioambiental e tamén pro sector de produción do porcino, como está pasando en Cataluña, onde se acordou o sacrificio de 30.000 cochos sans nas granxas. O goberno catalán subliña que están conseguindo o obxectivo prioritario na loita contra a peste porcina africana, que o gromo non saia da zona acotada. Respecto da orixe do foco, piden paciencia e confianza nos científicos que a investigan. Puntualizan que son os máximos expertos na materia. A peste porcina africana non saiu do radio de 6 kilómetros onde se detectou o gromo hai 9 días e non entrou en ningunha granxa. Els objectius principals s'han aconseguit. Ata agora atopáronse un cento de xabaríns mortos na zona, pero só hai 13 nos que se confirmou a infección. O goberno catalán espera que a contención do foco permita ir recuperando os mercados que pecharon algúns países. Recuperar aquests fluxos comercials i que l'impacte en l'ocupació fos el mínim possible. Això també s'està produint. Dar coa orixe do gromo é outra das prioridades. O conselleiro pediu paciencia e asegurou que a investigación está nas mellores mans. Calma, que els majors experts en PPA estan, europeus, espanyols i catalans, estan amb això, estan treballant amb això. A Generalitat pide responsabilidade, que se rexeiten os bulos e que non se calla no alarmismo, e subliña que a cidadanía pode axudar nesta crise potenciando o consumo de porcino catalán. Segundo a macroenquisa do Ministerio de Igualdade, máis de 3 millóns de mulleres sufriron violencia machista en algún momento da súa vida. A realidade é alarmante e isto implica que unha de cada 3 mulleres maiores de 16 anos en España soportou agresións físicas ou sexuais da súa parella ou exparella. As administracións seguen traballando tentando acabar con esta eiva que asasinou a 1.337 mulleres, cifra dende que arrincaron os rexistros oficiais en 2003. Pois unha base de datos para protexer estas vítimas é Bioxen, un sistema no que a policía ten localizados máis de 80.000 maltratadores reincidentes. É o caso do home que a Garda Civil detivo en Sevilla como presunto autor dun crime machista. Os bombeiros atoparon a súa parella morta con varios cortes tras sofocar un incendio na súa vivenda. O presunto agresor de 35 anos constaba no sistema Biogen. Unha exparella xa o denunciara por violencia machista. Agora está detido. Supostamente foi el o que matou a muller. Tiña 30 anos e os bombeiros atopárona despois de incendiarse a súa vivenda. O seu corpo presentaba cortes, signos de violencia feitos cunha navalla ou cun coitelo. No constaba ningún tipo de denuncia, ni ningún vecino ni nada pues alertó en ningún momento de que pudiera ocurrir un hecho de este tipo. Sabemos que eran vecinos que al ver humo saliendo por la puerta, por la ventana, pues llamaron, creo que al 112, pensando evidentemente que era un incendio y ya después fue cuando llegó tanto Policía Local como Guardia Civil cuando vieron que los hechos era algo más que un simple incendio. Na localidade sevillana de Viso de Alcor, onde sucederon os feitos, están consternados. La violencia de género es una realidad que sigue arrebatando vidas. O Concello emitiu un comunicado lamentando o asasinato da súa veciña e condenando os feitos. O consistorio decretou 3 días de loito oficial. De confirmarse que o detido foi o autor do crime, formaría parte do que se chama agresor persistente. Homes que maltratan ao longo da súa vida varias parellas. El agresor se encuentra en régimen hospitalario en estos momentos y a partir de ahí pues bajo custodia policial, que mientras que continúen las pesquisas, cuando lo considere pertinente, pues pasaría en su caso a disposición judicial. Segundo os últimos datos do Ministerio do Interior, un de cada 5 homes que comete violencia machista en España xa o fixera antes. Hai máis de 80.000 agresores deste tipo. No que vai dano, 42 mulleres foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas, máis de 1.300 desde que hai estatística oficial. Lembrar que o teléfono 016 atende as vítimas ás 24 horas do día.
O número non queda rexistrado na factura. No ensanche compostelán, unha muller morreu na súa vivenda aparentemente despois de vírselle enriba unha neveira. A Policía Nacional está investigando o sucedido. O que sabemos polo de agora é que sobre as 7 da tarde de onte un familiar da vítima chamou o 112 indicando que a muller necesitaba asistencia médica urxente porque tiña atrapada a perna baixo o electrodoméstico e non respondía a estímulos. Cando chegaron os servizos de emerxencias xa non puideron facer nada máis que certificar a morte da muller de 75 anos. En Vilanova de Arousa, un octoxenario protagonizou un novo despiste ao volante que afortunadamente non causou ningún dano. Durante varios kilómetros conduciu en sentido contrario, na vía do Salnés, ata que foi interceptado pola policía local. Percorreu case 5 kilómetros en sentido contrario. Eran as 2:30 da tarde do sábado e había moito tráfico. Desde esta rotonda no concello de Vilanova de Arousa incorporouse a vía de alta capacidade Cambados Vilagarcía, provocando pánico nos condutores que viñan de fronte polo seu carril. Recibimos unha chamada do 112 informando dunha persoa que viña conducindo polo carril contrario, dando bandazos, cizagueando entre carril e carril, polo que salimos na súa busca, dando con el na rotonda de Tremoedo, na entrada. A pesar de que unha patrulla da Policía Local de Vilanova se puxo o seu carón para intentar interceptalo, o conductor, un octoxenario veciño de Meaño, seguiu avanzando sen decatarse do perigo que supoñía para os outros condutores. O que fixemos foi poñerlle o coche de maneira paralela ao vehículo policial, indicando en todo momento con rotativos e señales acústicas que se detuvese. Ao mesmo tempo que a nosa filla, o que fixemos foi facer un carril adicional para que os vehículos que circulasen en contra puderan circular en boas condicións, ou polo menos no máis aceptable. Finalmente conseguiron interceptalo na rotonda de Vilariño, no concello de Cambados. Foi necesario un toquiño co vehículo policial para que se detuvese, o que acabou colisionando contra o quitamedos que ali se encontraba. El non era consciente do perigo que estaba supoñendo, realizouselle a proba de alcohol e drogas, por se acaso algún tipo de medicamento ou algo había influído na conducción, negativo en todo. A Policía Local de Vilanova comezou os trámites para solicitar que se lle retire o permiso de conducir ao infractor por perda das facultades psicofísicas. Deteñen o autor do roubo dunha bicicleta dun piloto de MotoGP durante o Gran Premio de Cheste en Valencia celebrado a mediados de novembro. A bicicleta sustraída era un vehículo moi exclusivo do que só existen 2 no mundo e cun valor no mercado de entre 15.000 e 20.000 euros. Axentes da Garda Civil analizaron o lugar dos feitos e comprobaron as imaxes de seguridade do circuito e de instalacións próximas. Nas cámaras de vixilancia dunha gasolineira detectaron unha persoa que entraba cunha bicicleta facéndose pasar por persoal dunha das escuderías da competición. Lograron identificar o suposto ladrón, un home de permiso penitenciario con antecedentes e arrestárono en Madrid. Medio cento de persoas chegadas dende distintos puntos de España decidiron pasar esta ponte festiva reforestando un monte ardido na aldea da Veiga, en Carballeda de Avia. Foi todo iniciativa dun veciño. Vea. Durante a pandemia, o lume case bota por terra o seu proxecto de vida. Tras o xoque inicial decidiu facer algo para recuperar estes montes. A través das súas redes de amigos fixo un chamamento, ademais de recadar fondos para mercar as árbores e outros materiais. Esta fin de semana xuntáronse para rozar camiños e tamén plantar 250 castiñeiros, un proxecto que queren continuar en vindeiros anos. Vamos a seguir plantando donde terminamos ayer para arriba. Vale. O sea, allí quedaron castaños. Fernando organiza a xornada de traballo tras limpar os camiños para acceder ao monte. Hoxe concéntranse na plantación. Y ahora vamos a acabar de plantar los castaños, vamos a poner malla para os corzos, para que non se los coman. Son voluntarios, familias, a maioría, que acudiron dende distintos puntos da península ao chamamento de Fernando tras o lume que afectou a aldea da Veiga este verán. Nos mercamos unha casa aquí, no pueblo dos avós, para facer vida aquí. Eu dicía que se realmente chega a arder toda a zona que eu vexo cando me desperto pola mañán, que vexo o bosque directamente desde a ventana, se eso chega a desaparecer, o proxecto que teño de vida non tería sentido. Decidín facer un chamamento un pouco desesperado a que alguén me axudara a recuperar isto. Resulta que teño un grupo de amigos que son impresionantes, pois empezaron a facer unha especie de crowdfunding e xuntar cartos para comprar castiñeiros. Organizáronse para dedicarlle o seu tempo e o seu traballo nesta ponte festiva a devolverlle a vida a este monte queimado. Ayudas a reforestar el bosque,
los niños aprenden valores. Preparar un proyecto para llevar al centro, que mis niños del sur vean pues lo que se hace aquí o lo que hemos estado haciendo aquí, que los profes tenemos vacaciones, pero no solo nos dedicamos a pasear y a visitar. Los valores que aquí se transmiten o que se están transmitiendo este fin de semana son maravillosos. Y fijaros, eso todo de aí antes era todo verde. Ensinanzas sobre as cinzas para concienciar os máis pequenos. Un impacto tamén para eles tremendo, non? E sobre todo, para min, desde logo, é unha das experiencias máis grandes da miña vida hasta agora. Unha experiencia que deixa 250 castiñeiros a loitar pola vida nestes montes. Ha quedado muy bien y ya nos planteamos en volver a hacerlo todos los años, porque queda mucho por hacer, claro. No Porto de Miños, veciños queixanse dunha cadea de problemas que, co mal tempo, vese agravada. O temporal provoca estragos recorrentes e varios barcos quedaron danados esta madrugada. Os usuarios aseguran que a situación, Demetrio Morenza, é insostible. Sí, hai tempo xa que levan denunciando os fallos desta infraestructura deste porto daqui de Miño e piden responsabilidades e solucións a portos de Galicia. Unha situación que se agrava ca baixada da marea, cando eso se produce os barcos quedan literalmente varados, é imposible poder entrar sair deste porto que queda literalmente sen agua, e tamén cando hai fortes temporais ese golpe de mar o que fai que as infraestructuras golpeen incluso os cascos das embarcacións, provocando desperfectos que logo teñen que ser reparados por os propios propietarios. Por eso levan xa meses reclamando unha actuación urxente para solucionar estes problemas que, como decíamos, se ven afectados en situación de temporal. Reivindicábamos un pouco unha solución cara a isto, posiblemente ter que remodelar un pouco o que sería a estrutura do porto, pero bueno, en fin, queremos un pouco que nos den algunha solución para poder seguir tendo aquí as embarcacións con seguridade, que é o que nos falta ahora cada vez que hai un temporal. O tempo desta ponte non convence a algúns dos afortunados que poden gozar dela. A situación segue sen cambios, chuvia, vento e mar revolto. O paraugas convértese no mellor compañeiro estes días porque a situación seguirá así, polo menos ata o martes. O peor está no mar, continúan activos en toda a costa galega os avisos por fortes ventos e ondas que poderían alcanzar os 5 metros. Así que paciencia, teñan o abrigo ou chubasqueiro a man, en nada de guardar o paraugas moi lonxe. E precisamente este tempo favoreceu un turismo de interior durante a ponte que prioriza a gastronomía, o recollemento e o benestar. O turismo rural e o termal superan en moitos establecementos o 70% de ocupación. A pouco máis de 10 graus, co día moi anubrado e despois de almorzar, o mellor plan escollido por un grupo de amigos para este domingo de ponte foi o turismo termal. Pois viñamos pasar un fin de semana entre catro parexas e ben, un fin de semana de relax despois de moito traballo, pois hai que tomar uns días de descanso. Onte chegamos un pouquiño tarde e é verdade que disfrutar dunha mañán do domingo non hai mellor cousa. A ocupación está sendo boa nos balnearios da provincia de Ourense, algún deles case o completo. Dende logo non é a ponte de decembro con máis alta ocupación, pero bueno, rondamos o 80% ao longo dos 3 días de ponte que hai. É certo que cando a ponte corta, pois suele ser un turismo de proximidade, é dicir, de provincias o carón noso, tanto sexa de León, Zamora, A Coruña, Pontevedra. E o outro perfil de usuario é xente que se despraza no seu coche e ven pasar pois, a Carballiño o día. Os atractivos termais, gastronómicos e culturais son nesta época unha aposta segura, tamén de cara ao Nadal, incluso como agasallo. A xente cada vez regala máis experiencias, xa sexa gastronómica, xa sexa unha viaxe, xa sexa un programa de un día, un programa de bienestar. É unha opción cada ano máis recurrente. O termalismo hai que vivilo. Eu digo yo sempre aos meus amigos, tú tens que experimentar e ir. Unha vez que vas, o normal é que te enganche. Por iso as expectativas para as próximas semanas son tamén boas neste sector, aínda que non teñen todas as reservas cubertas, pero recoñecen que moita clientela agarda a última hora.
Pois a choiva e o mal tempo non botan atrás os peregrinos que chegan á Praza do Obradoiro ca mesma ilusión que o resto do ano. E iso, que en decembro hai un descenso de camiñantes xeralizado. Sí, ocorre todos os anos e os que chegan proceden habitualmente de países asiáticos. Os galegos seguen mantendo a súa presenza na ruta cun 5% dos que reciben a Compostela. Que os peregrinos están feitos dunha pasta especial está claro, porque botarse a andar polos camiños co vento e as chuvieiras destes días non semella moi tentador, e que as estatísticas rexistran un descenso de camiñantes coincidindo co inverno, pero os que o fan chegan co convencemento intacto. O tempo de hoxe é maravilloso, non tes calor ningún, vas sempre a humedade perfecta, maravilla, vamos. No, a ver, é desagradable, pero bueno, ahora como é o último, vas moito máis ilusionado xa de chegar. É perfecta, vamos. Unha experiencia inolvidable entre compañeiros e amigos disfrutando do camiño. Xa un pouco. Bueno, un pouquiño sí, pero bueno, os gallegos xa estamos afeitos a todo. Coa barreira do medio millón de peregrinos superada, cun crecemento do 6% anual de camiñantes, as cifras da ruta seguen superándose cada tempada, mesmo o número de galegos que fan o camiño, que só representan un pequeno 5% do total, aínda que a cifra é máis ampla, xa que moitos non se rexistran ao final do percorrido. Moito chino, sobre todo. Chino, japonés, hai unha pira deles. Pero, a ver, galegos, eu creo que se contan cos dedos dunha man. Con todo, entre os 150 camiñantes diarios que o teñen a Compostela neste tempo, moitos aproveitaron a ponte festiva para cumprir o seu obxectivo. De Navarra, de un pueblo de la Ribera. Pues llevamos 2 años haciéndolo. Hay etapas, poco a poco, pero lo hemos conseguido. Lo mejor a mí me ha gustado estar con peregrinos, con gente de otros países, contar sus experiencias. Lo peor, no poder hacerlo seguido. Ao final, sexa no inverno, sexa no verán, a experiencia de chegar a Compostela á Praza do Obradoiro merece a pena da espera ou de soportar o mal tempo. Queremos chegar ben e disfrutar do día, acabar o día e pedir os desexos, non? Que din que hai que pedir os desexos ao Santiago. E se a motivación fraquea, nada como un ano xacobeo para animarse, e o vindeiro está a pouco máis de 12 meses. Galicia é unha das comunidades que máis investiu en ciencia no último ano, con máis de 1.000 millóns de euros. Nun vídeo en redes sociais, o presidente da Xunta asegura que Galicia está consolidándose en sectores estratégicos como a biotecnoloxía, as enerxías verdes, a inteligencia artificial ou a supercomputación. Como exemplo desta aposta, Alfonso Rueda destaca que xa temos a liña cuántica máis longa de España ou que a nosa comunidade acollerá unha das 6 fábricas de inteligencia artificial que se van facer en Europa. O presidente salienta tamén a creación dunha fundación para atraer 30 investigadores de primeiro nivel a Galicia. En Galicia, innovar non é un eslogan, que va, é poñerlle nome á ciencia que xa está neste momento mellorando a saúde, a industria e a tecnoloxía. De que falamos? Pois da investigación que nace aquí, nas universidades, nos centros tecnolóxicos e nas empresas que transforman coñecemento da man da Xunta, que investimos máis de 1.000 millóns de euros para impulsar este camiño. Estamos ante o Nadal máis caro da historia porque os prezos non deixan de subir. E así o reflicte a cesta da compra para estas datas, que analiza os 16 alimentos máis demandados. Só na última década o incremento está por riba do 50%. Nesta cesta hai 7 alimentos que tocan máximos históricos, que son prohibitivos. Algúns deles, o xamón ibérico de cebo, tamén as ostras, o redondo de tenreira, que non deixa de subir, ou, por exemplo, para a sobremesa temos a piña, que multiplica o seu prezo e sitúese nos 2,19 por kilo. E se lles encantan os doces de Nadal, ollo co chocolate, porque tamén o seu prezo está disparado e hai tabletas de turrón que acadan os 5 euros. Pois sobremesas para Nadal hai onde escoller na Coruña. 15 anos leva xa Expo Convento adozando o Nadal dos herculinos. A feira reúne máis de 200 variedades de doces elaborados artesanalmente polas monxas e os monxes de medio cento de monasterios de toda España. É o quinto día de Expo Convento e os doces que quedan xa únicamente ocupan a mesa central da feira. A estas alturas, as elaboracións máis buscadas están esgotadas. O que non queda serían os biscoitos marroquís, tampouco quedan semas e trufas, pero do resto sí que podemos atopar de todo aínda. Chamoume a atención que cando cheguei casi que está todo vacío. E nada, é o primeiro ano, é probar e a ver. Aínda que queda pouquiño, ten todo moi boa pinta, entonces igual algo cae. O día da apertura chegaron a formarse colas de 2 horas para mercar algunha destas delicias, elaboradas coas mellores mans e coa mellor materia prima, en máis de 50 conventos de España. Me parece unha forma de manter a tradición, de soster a
o traballo das monxas. Por axudar un pouco os conventos que normalmente precisan axuda económica, está super guai que fagan este tipo de cousas e tamén ter un pouco a confianza de que son cousas artesanas. Desde hai 15 anos, este paraíso reposteiro abre a comezos de decembro no local parroquial dos Pais Capuchinos. Doces divinos para adozar o Nadal con todo sabor e sen conservantes. Cuando voy de viaje y todo eso, siempre voy a los conventos a comprar quesos, pasteles, todo lo que hacen ellas me encanta, en todos los sitios. Me parece que es una cosa de calidad y entonces algo diferente y de calidad. E os dulces das monxas son exquisitos. Expo Convento seguirá aberta ata o luns á tarde, sempre que antes non termine as existencias. Ribadavia acolle esta ponte festiva a segunda edición do mercado Artesanía, Saber e Sabor, que lanza o proxecto Vilas Vivas de dinamización comercial impulsado pola Xunta nas localidades galegas de menor tamaño. Os visitantes e compradores poden atopar postos cos selos de artesanía alimentaria e artesanía de Galicia. En este Nadal abren ademais 9 comercios nos locais rehabilitados na zona histórica da capital do Ribeiro. Permanecen operativos de xeito efímero mentre se remata o acondicionamento dos que están pendentes para alcanzar os 15 establecementos a mediados de 2026. O mercado intenta ser un punto de inflexión para renovar o tecido comercial da vila ourensa. Estamos cuidando tanto o embutido como os queixos están de bobeira, que sí. Despois, pero todo moi interesante. Moitísima xente, as luces están preciosas, estamos todos aquí con actividades, ca música, a verdad que é un ambiente que eu, porque teño que estar aquí, pero senón tampouco me perdería. Tive unha idea xenial para dar a coñecer produtos galegos que feitos aquí de calidade, tanto cousas de comer como de artesanía. Ambiente guapo, o ambiente está moi bo, moi da terra, moi noso, é moi ben, moi ben. Pois en Moaña están degustando desta hora marisco a fartar. A segunda edición da súa Festa do Marisco e do Bo Xantar congrega a centos de persoas preto de Vigo. Son moitos os que, aproveitando a ponte festiva na Cidade das Luces, cruzan a ría e comen os manxares das nosas rías. Andrea Otero. Sí, agora mesmo está sendo o xantar, están os postos abertos e tamén temos música en directo da man do grupo Ortega e Casete. Xa tamén pola tarde vai haber unha cata de viños e queixos e os postos tamén van volver a abrir a partir das 8:30 para dar as ceas. E xa mañá a programación vai a ser moi similar, iso sí, só ata o mediodía os postos tamén van estar abertos a partir das 12:30 e imos ter unha cata, pero desta volta de viños e tamén de xamón. E cabe recordar que esta Festa do Marisco celebrase aquí en Moaña grazas á colaboración de 8 estabelecementos que ofertan unha ampla variedade tanto de pratos como de prezos que poden ir dende os 5 ata os 20 euros. Tanto os mexilóns como pulpos tamén. E depois temos aí a pizza, pero moi ben. Yo creo que es una forma fácil y asequible de poder degustar el marisco de Galicia. Estamos aquí pasando el puente y es una opción, la verdad, que turística excelente. Muy bien, porque hay mucha gente, hemos venido aquí para ver un poco el ambiente y la comida está muy buena. Moitos aproveitaron tamén esta ponte festiva e os días de descanso para poñer en familia a decoración do Nadal. E hai para todos os gustos. Hai quen prefire un estilo máis recargado e rechamante e outros que buscan a armonía e a elegancia. En moitos fogares xa abriron as caixas onde gardan os adornos propios destas datas e aproveitan esta ponte festiva para decorar a casa e dar oficialmente a benvida ao Nadal. Aproveitamos xusto esta ponte para poñer a árbore, poñemos o Belén e é como unha tradición familiar, pero desde que temos os nenos, pois, con máis razón, están con moita ilusión e participamos todos. Nos gusta decorar la casa. Entonces sí, ampliamos, vamos comprando cositas todos los años así especiales. Tenemos un árbol, tenemos un Belén, tenemos un pueblo de Navidad, un pueblo navideño. A maioría aproveita tamén para mercar novos ornamentos nadaleiros, iluminacións, árbores e a tradicional flor de Pascua. Pois o que se vende máis ben agora en Navidades é a ponsetia roja, en que hai rosas tamén, e blancas, pero a roja é a que triunfa. Non esquecendo a decoración tradicional, as tendencias pasan este ano por incorporar unha explosión de luces e cores que van máis aló do vermello, o verde, os dourados e prateados.
O que máis é a Navidad tradicional, a roja, a de sempre. Hai platas, hai dorados, que tamén se vende ben o dorado, agora veñen os rosas, veñen os lilas, veñen os azules, son colores que tamén veñen bastante. Ayer vendeuse, hubo moita xente, hai quen gasta pois 500 como hai quen gasta 2.000 e pico de euros. Hai quen prefire un estilo máis recargado e rechamante e outros buscan armonía, o sinxelo e un estilo máis elegante. O importante é que a decoración contribúa a traer máis ledicia e ilusión a estas festas. Por segundo ano consecutivo, a Coruña é sede do Campeonato do Mundo e de España de dardos electrónicos. Lanzadores de máis de 20 nacionalidades afinan a puntería no torneo, entre eles os galegos. Aquí hai tradición e contamos con moi bons xogadores. Algúns dos mellores xogadores de dardos electrónicos do planeta están en Expo Coruña. Este é o Campeonato Mundial de Dardos Electrónicos Fueris. É a marca máis grande que hai no mundo inteiro de dardos electrónicos. Ten 37.000 máquinas no mundo. Aquí xuntaron máis de 200. Os competidores chegan ao campeonato despois de superar varias fases de clasificación previas. A diana precisa concentración, estrategia e, sobre todo, precisión. Como en todas as cousas, cando son cousas mecánicas, hai que practicar moito e xogar para poder ser bo. Tens que ter talento e tens que ter tamén práctica. Os mellores xogadores dedican horas a xogar aos dardos. Exixe horas de xogo, pero non unhas grandes condicións físicas, por iso o perfil do lanzador de dardos é enormemente heteroxéneo. Cuando tú haces un deporte y ves que físicamente no puedes, vas degenerando a otro que sí que puedes, porque al final si te gusta competir, ¿no? pues dices, pues juega otra cosa, lo que sea. Y lo de los dardos, como al final lo juegas en un bar con los amigos, te diviertes y tal, pues te engancha mucho, claro. Me entretiene, me desestresa, me haces amigos, es un mundo fantástico. Tenía que ser esto deporte nacional. En España hai uns 60.000 xogadores de dardos e preto de 4.000 son galegos. Aquí temos bo nivel. De feito, os vixentes campións nacionais por equipos son de Vigo e compiten neste torneo para intentar reter o título. En Salvaterra do Miño conclúe hoxe unha nova edición da Feira do Viño Espumoso de Galicia. Centrou os actos desta xornada o nomeamento de 3 novos confrades que xuraron defender e promover a calidade dos viños galegos, especialmente os do Condado do Tea. 11 adegas das 18 que producen esta variedade de viño en Galicia están presentes na festa que se celebra no interior da muralla do Castelo de Salvaterra. Degustación de produtos autóctonos e música completan o programa dunha cita clásica ás portas do Nadal. Pois cando pasan das 3 da tarde, momento perfecto para coñecer que teñen preparados. Pois os compañeiros do Hora Galega que xa saben van despois do tempo. Hola, María. Así é, que tal, compañeiros, como estades? Pois hoxe en Hora Galega, con este frío, nestas datas tan sinaladas que están a piques de arrancar, queremos poñer o foco na xente sin fogar. Queremos poñer luz en historias que están a ocorrer e que nos, devolven esa sensación, esa fe na humanidade, porque desgraciadamente estar en esa situación de rúa, en ser unha persoa sin fogar é a máxima e a máis grave expresión de exclusión que pode sentir unha persoa, pero ao fin e ao cabo é algo que en maior ou menor medida nos pode pasar a calquer persoa. Serían vostedes, preguntámoslle hoxe dende Hora Galega, quen de acoller a unha persoa sin fogar na súa casa? Pois hoxe coñecemos precisamente a historia dunha muller que o fixo, que acolleu a outra muller en Ourense e que, ademais, esa persoa, e que hoxe a coñecerán en Hora Galega, pois xa atopou un fogar, xa está a buscar traballo, así que contámoslle todos os detalles de seguida, a partir das 4 da tarde, no Hora Galega. Grazas, María, estaremos pendentes. Unha vez máis, temos que darlle as grazas por vernos. O venres, os informativos desta casa foron líderes na franxa informativa do mediodía. O Galicia Noticias fíxose cun 22,9% de cota de pantalla, con picos do 25%, e o Telexornal Mediodía rexistrou un 18,6% con picos do 20%. E tamén foron moitos os que nos acompañaron no festivo de onte. A Televisión de Galicia foi líder no prime time con case 6 puntos porcentuais máis que o sábado anterior nesta franxa. O Telexornal Serán e os deportes Serán están entre formatos máis vistos da xornada en Galicia cunha cota de pantalla de case o 13% e unha audiencia media de 84.000 e 91.000 espectadores. Como sempre, grazas por estar aí.
Gracias de novo por estaren aí. E antes de marchar, botamos unha ollada a París. Sí, porque un ano despois da súa apertura, Notre Dame convértese no monumento máis visitado da cidade do Sena. Por aquí pasaron máis de 11 millóns de persoas. A catedral supera así o Louvre e a Torre Eiffel. De media, cada día acoden a Notre Dame uns 30.000 visitantes. A entrada é gratuita. Todo a pesar do elevado custe da restauración tralo incendio, uns 700 millóns de euros.